Que tal saúdos? Protesta no campus de Pontevedra contra a creación dunha universidade privada en Galicia. Ampliamos de contado isto é Pontevedras 10. Comezamos. A Plataforma Galega en Defensa da Universidade Pública concentrouse esta mañá no campus de Pontevedra para amosar a súa oposición á creación da primeira universidade privada de Galicia. Os representantes deste colectivo din estar preocupados ante esta iniciativa e aseguran que o proxecto non cumpre cos niveis de calidade exixidos. O número de alumnos matriculados nas universidades públicas da nosa comunidade reduciuse drasticamente nos últimos anos. Sen embargo, a Xunta de Galicia apoiou recentemente o proxecto impulsado por Abanca da creación da Universidade Intercontinental da empresa. Tras esta decisión da Administración Autonómica, púxose en marcha este colectivo. Os representantes da Plataforma Galega en Defensa da Universidade Pública concentráronse esta mañá no campus de Pontevedra para defender a igualdade de oportunidades e mostrar o seu rexeitamento a este proxecto. Creemos que o que non se pode facer é permitir que se cree unha universidade privada cando se están reducindo as carreiras e os graos e os mestrados da pública. Incluso cando se crea algo na pública exixen que se eliminen alumnos ou graos dos que existen. Tendo unhas medidas ou unhas regras dese tipo non ten ningún sentido que se permita a creación dunha universidade privada que vai ir a gañar diñeiro. Os representantes da Plataforma Galega en Defensa da Universidade Pública aseguran que esta universidade privada presenta un catálogo de titulacións reiterativo e que non complementa, por tanto, a oferta académica actual. Xa incluso na súa orixe está máis ben que a Escola de Negocios que tiñan as caixas de aforros, por exemplo, que a Universidade de Vigo, non complementa en absoluto. Todo o campo da administración e da empresa económica está máis que cuberto na Universidade Pública e supoño que outros temas que queren coller como a ciberseguridade e ese tipo de cuestións tamén están hoxe cubertas pola Universidade Pública. Entón non se precisan, é dicir, non son carreiras as que se van poñer que non existan na Universidade Pública, xa existen. A pesar desta oposición, o Consello Galego da Universidade xa emitiu un informe favorable ao anteproxecto da Universidade Intercontinental da empresa, unha institución que contaría inicialmente con 4 grados, 4 másteres e 2 programas de doutorado e que tería sede en Santiago de Compostela, aínda que os seus campus instalaríanse en A Coruña e en Vigo. De facerse realidade, a universidade privada comezaría a súa actividade no curso 2021-2022. A historia é ben sinxela, pública e galega. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. Os galegos e galegas temos unha nova cita coas urnas. A decisión de Alberto Núñez Feijóo de adiantar as eleccións autonómicas o 5 de abril foi acollida de forma distinta polos representantes municipais en Pontevedra. Mentres os populares se amosan convencidos dos bons resultados que van obter, os socialistas e os nacionalistas critican a decisión do líder do PP. A edil do BNG, Anabel Gulías, definía así esta mañá a actitude de Feijóo. A verdade é que estamos moi sorprendidos de que sexa o Lehendakari Urkullu que marque a xenda política galega. Non parece tremendo como fai unhas semanas o presidente Feijóo presumía da estabilidade e que iba a acabar e esgotar a legislatura e Urkullu convoca eleccións e o que entendemos é que ao presidente Feijóo lle ben esta convocatoria de eleccións porque cree, non, e un pequeno acto de cobardía, pois que pode pillar a unha das súas maiores rivais que Ana Pontón, pois incorporándose de un permiso maternal, non? Esta cobardía vaille salir mal porque dende o BNG estamos preparadas e mellor aínda, estamos moi ilusionadas con abrir un novo tempo político en Galiza.
Máis novas desta xornada, dúas persoas detidas no Concello de Poio por desobediencia á Garda Civil. O primeiro suceso producíase a pasada noite en Samieira. Un home ebrio situouse no medio da calzada e comezou a dirixir o tráfico. Ata ali dirixíronse os axentes. O individuo amosou un comportamento moi violento e acabou sendo detido. Hoxe foi trasladado ao xulgado de Garda. O segundo suceso rexistrouse esta mañá arredor das 7 na parroquia, nesa mesma parroquia. Un home conducía baixo os efectos do alcohol e a Garda Civil pasou a inmobilizar o seu vehículo. Nese momento foi cando o individuo tratou de arrancar e fuxir. Tras unha serie de insultos e ameazas, os axentes detivérono por desobediencia e atentado contra a autoridade. Xa está en marcha a instalación dos lombos en Eduardo Pondal. En total, o Goberno Municipal de Pontevedra colocará 6 pasos sobrelevados en toda a rúa, unha das poucas zonas de dobre vía da cidade que non dispón na actualidade destes reductores de velocidade. Estas obras responden a unha demanda veciñal e céntranse na zona que vai dende a rotonda do 12 de novembro ata Ramón Otero Pedraio. En total, nesta área actuarase sobre os 5 pasos de peóns que xa existen. O sexto crearase fronte á entrada do albergue de peregrinos. Os traballos supuxeron hoxe o peche dun carril de circulación, unha medida que se prolongará a xornada de mañá. O horario da restricción será dende as 9 da mañá ata 1:30 do mediodía e dende as 3 da tarde ata as 7:30 do serán. As obras continuarán os xoves na rúa do Otero Pedraio. Ali tamén están previstos pasos alternativos polo carril que quedará disponible. Sogama está de celebración, aínda que a Sociedade Galega do Medio Ambiente se puxo en marcha no ano 92, no 2000 viu a luz o complexo medioambiental de Cerceda, na Coruña. Ali centralízase o tratamento dos refugallos urbanos dos 295 concellos galegos adscritos a un modelo que é referente a nivel europeo. Primero que nos tenemos que sentir orgullosos de Sogama, en la cual pues en un momento principal en sus inicios fue apoyada por 71 concellos. A día de hoy están ya adheridos 295 concellos que apostaron y apuestan por el sistema Sogama. Y yo creo que en estos momentos los gallegos tenemos que sentirnos orgullosos de la planta actual de Sogama, porque es la más grande de Europa y la más eficiente, y es un referente a nivel europeo y a nivel mundial. Nosotros tenemos muchísimas visitas de delegaciones extranjeras y que quedan asombrados de todo el proceso que hacemos con los residuos. Benvidos ao tren de Sogama. Nestes anos de historia, as cifras avalan o éxito do proxecto. Con Sogama evitouse a existencia de 300 vertedoiros municipais e elimináronse máis de 3.000 puntos de vertedura ilegais que existían a finais dos 90. Dende entón, ano tras ano, os datos de tratamento de refugallos melloran. No 2019, os concellos adscritos reduciron o lixo enviado á planta algo máis dun 1% ata as 800.000 toneladas. Ademais, incrementou a reciclaxe e grazas á ampliación do centro Sogama valorizou 81.000 toneladas de refugallos. A reciclaxe da bolsa amarela medrou en case un 10%, pasando das 25.000 toneladas ás 28.000 e baixaron os envíos directos dos concellos ao vertedoiro dende as máis de 200.000 toneladas do 2018 ás 40.000. En Galicia, só alrededor do 30% do lixo remata directamente no vertedoiro. O dato mellora a media española, que acada o 54%. Onde queda traballo por facer é no eido da reciclaxe, algo no que tamén se traballa dende Sogama para informar e concienciar a cidadanía. Máis cousas, o Goberno de Pontevedra ampliará este ano a programación do Salón do Libro. Aínda que esta actividade vai se celebrar en Pontevedra do 6 ao 22 de marzo, o Concello levará a cabo diferentes eventos previstos para despois desas datas. Nun deles participará o pedagogo italiano Francesco Tonucci. Francesco Tonucci volverá a Pontevedra para impartir unha conferencia marcada no Salón do Libro. O pedagogo será o encargado de dar o pistoletazo de saída a un evento que terá Italia como país convidado. A cita con Tonucci será o 28 de febreiro. Unha conferencia que leva por título Por que a infancia? Na que reflexionará sobre o conxunto da súa actividade de investigador ao redor do mundo dos nenos e das nenas, que leva toda unha vida traballando en esta temática e que, bueno, creo que é unha conferencia moi acaída para o que significa para nós
a infancia, o Salón do Libro e todo o que anda ao redor da creación de futuros adultos e futuras adultas que serán os que conformen o mundo mellor que queremos crear. A conferencia con Tonucci será unha actividade previa á celebración do Salón do Libro, un evento que se desenvolverá do 6 ao 22 de marzo. Pero a programación desta cita non rematará aí. O Goberno Municipal celebrará do 26 ao 28 de marzo a terceira edición do Congreso Internacional de Mediación Lectora. Unha proposta que vai dirixida especialmente para os mediadores. Cando nos referimos aos mediadores, estamos sempre pensando naquelas persoas que actúan de ponte entre o libro, entre o produto e o seu consumo, que neste caso, fundamentalmente, son a nenez e máis a mocidade. Pero cada vez máis é a xente de idade adulta a que tamén se achega a este tipo de produtos, porque é literatura, e como literatura que é, tamén transmite valores, ideas e reflexións que deben de estar sempre presentes desde as primeiras idades. O Congreso de Mediación Lectora terá a mesma estrutura que nas edicións anteriores e contará con convidados de luso como Jordi Sierra e Fabra, Kiko da Silva ou Ana Garralón. Ademais, neste evento haberá tamén obradoiros que xirarán alrededor de temas como a transmisión oral, os videoxogos ou a ciencia. Un abano bastante amplo de actividades que buscamos que sirvan de referencia, que sirvan de modelo para que os diferentes mediadores poidan partir desas propostas e mesmamente, porque non, tamén melloralas. Este congreso contará tamén coa participación de Ledicia Costas, Hermatocrítico, o broche de ouro por Alois Pérez cun recital poético. A programación e o formulario de inscripción os podedes atopar na web do Salón do Libro. E Pontevedra acollerá o vindeiro 29 deste mes a Gala do Ciclismo, un evento dirixido polo presentador Terio Carrera, no que se recoñecerá o traballo dos mellores deportistas de Galicia. Ademais, a Gala contará este ano con importantes novidades. Neste caso, pois de forma excepcional, vamos a entregar as diplomas dos campións de España 2020, que é algo que non soíamos facer, sempre facíamos o ano natural 2019, pois vamos a entregar, sendo sede Pontevedra, dos dos campeonatos de España de ciclocross que hubo neste 2019 pasado e no 2020, imos poder entregar e contar cos deportistas, medallistas dos campeonatos de España celebrados aquí en Pontevedra. O ciclismo é un deporte, unha fórmula de actividade física non só como deporte de competición, sino como fórmula de actividade física que está tendo un desenvolvemento importante na nosa cidade, probablemente tamén motivado polo noso propio modelo de cidade que incita a utilizar a bicicleta e iso supón para nós un aliciente máis para seguir mellorando nese camiño de que a xente practique actividade física, actividade saudable. A Gala do Ciclismo dividirase en diferentes categorías. As principais serán as entregas de premios aos deportistas que obtiveron medallas nos campeonatos de España do ano pasado e os ciclistas que obtiveron as mellores clasificacións nos rankings da Federación Galega. Ademais, tamén se entregarán galardóns àqueles que protagonizaron as Copas de España de Ciclocross e o Open de España de BTT. O evento contará tamén coa actuación do monologuista Federico Pérez e do grupo de música Croma. A cita o vindeiro día 29 a 7:30 da tarde no Teatro Principal de Pontevedra. Pois ata aquí o tempo das noticias en Canal Rías Baixas. Continúa a información en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Mañá aquí estaremos de volta con máis cousas que lles contar. Pasen boa noite, adeus.